piña clavada ahí, porque decíamos, temos esto, pero si se pasa frío, entonces hai que recoñecelo, e foi un traballo que fuimos facendo e que agora nos sentimos orgullosos. Iba a decirle yo que el otro día se hablaba de lo de la gala, de los premios, y que alguien había preguntado a la organización, bueno, oye, pues a ver si les llega el espacio. Y decía, bueno, es que si no nos llega ya tenemos que irnos al Coliseo, como que ya aquí en Galicia parece que el Pazo es el mejor teatro con una de las mejores acústicas. Y eso que en acústica hay que decir, nos falta una concha, nos falta concha acústica, que como hay dos grandes obras en Narón, todas las obras en Narón se fan generalmente con cartos do povo. Cuando quiero decir con cartos do povo, dos impuestos que cobra o concello e dos cartos que lle corresponde ao concello e cobra os veciños, se revirte totalmente en eles, como foi o concello de Narón. É unha obra que pagou totalmente o concello de Narón, e hai outra obra políticamente para moitos discordantes, como era o Pazo da Cultura, pero si se sabe que ahora mismo está ali e se está vendo que non era unha obra farónica, porque esa obra farónica, se cada fin de semana estamos enchendo esa obra farónica, o mellor solo era fa. Había que facer farónica para ter máis xente, e se temos dentro a cidade onde están todos os rapaces nas escolas, onde temos todas as escolas que están ali, ali creamos unha cidade, eso quere decir que é distinto. E despois quere decir que non hai persona que fale mal de Narón, do teatro. Todo o mundo, cando foi os premios, espacio, mira, eu cando cheguei, mira aí, pois veñen os premios Maestro Mateo, bueno, pois vas por curiosidade, como é montaxe, mira que a platea de atrás, onde está o escenario grande, grande, grande. Eu cando empecé a ver tantas cousas que puxeron, dixen, moi pequeno se me fai, non? Dixen, bueno, que en outro sitio sería imposible, é dicir, hubo que se podía ainda botear 10 metros máis o telón para atrás, pero bueno, por estificación, por televisión ou polo que sea, cambiaba o entorno. Pero ainda así, dicen, que en outro sitio mellor non se podía facer deste xeito. E se dá unhas facilidades, non foi mal pensado, e creo que ese foi o gran acerto de Juan Gato, seu día, que foi o primeiro impulsor, e creo que ele se merece moito de todos estes logros que estamos tendo no teatro e do equipo de goberno, que claro que apoiamos toda esta situación e que agora seguimos mantendo ese esforzo que se fixo antes. Lo que é certo é que el Pazo ha ayudado a poner Narón en el mapa e iso é indiscutible. Era unha das cousas que lle faltaba a Narón. Me acordo cando Narón non nos coñecía nadie, cando os clubes se forzou a chamar Narón e seguir Narón levando por o mundo deportivamente, pois ora culturalmente somos a referencia política e a referencia como cidade, como octava cidade, ante a que moitos non o queiran, en Galicia. E creo que somos, despois de Coruña ou Vigo, e se quitamos a Santiago por os problemas de Xacobe e capitalidade, non hai hoxe cidade como Narón no aspecto cultural. Bueno, ahora que habla usted de Xacobeo, quería preguntarle que les parecía el anuncio que hacía la semana pasada el Partido Popular de que conseguían uno de los conciertos estrella del Xacobeo para Narón. Home, pois eu non teño nin idea. Isto leí na prensa, un titular de prensa, e eu só lles pido que non sexa igual que San Mateo Alcantarillado. É dicir, eu non sei que dende o Padroado da Cultura estivemos traballando automáticamente para que isto fora para diante e para que o Xacobeo, al menos con Narón, nos trouxera unha obra importante. Ben podía ser perto das festas de Narón, ben para traer o Pazo da Cultura. Polo momento había algunha negociación, pero non temos comunicación ao Concello ou ao Padroado como ente do Concello de que isto se nos concedera. Eu acabo de ver na prensa, se os compañeros do PP o lograron de maravilla, hai que felicitalos, pero me extraña que non se diga que obra é, non? É igual que isto tamén un día en un pleno, e non ten nada que ver con cultura, porque ten moito que ver con o saneamento, pois dixeron que a Xunta ya había comprometido, se había comprometido 1 millón de euros que era para o saneamento de San Mateo. Van 6 meses, non hai nin 1 millón, nin hai a comunicación oficial. A min todo o que sea de palabras, confío nas persoas, pero nas palabras políticas dunha administración non confío, quero papelinho na man, e a mi cando me digan o Xacobeo pola Xunta de Galicia e a Concellería de Cultura se che concede a Narón tal cousa, e direi, se o consiguen eles, de maravillo, porque ademais, como compañeros de goberno hai que dicirlle que sí, e ademais, pero que tampouco mellor penso que están vendendo fume donde non o hai. E se é unha obra que estábamos negociando o Padroado da Cultura, teño que dicir, gran habilidade por parte dos compañeros da corporación, pero moi mal xeito pola administración da Xunta de Galicia, porque o legal e o normal e o coherente era que se estamos a falando entre administracións, o primer comunicado se é administración. Por eso tía esa pregunta, teño que dicir que non sexa como alcantarillado de San Mateo. Se non é como alcantarillado de San Mateo, benvido sexa. Se verá, Guillermo. Se verá. Outro...